facemos constar desde aí e ato final das 201 enmendas o expreso recoñecemento do dereito da cidadanía a participar na toma de decisións, na súa accesibilidade, no coñecemento e gozo do patrimonio histórico, cultural e natural, incorporando a dimensión do patrimonio cultural o ben social e ecolóxico que temos a obriga de transmitir. Falamos moitas veces dunha riqueza cultural agochada e silenciada, que require, como dio especialista en teoría do patrimonio cultural González Varas, dun acto de vontade para ser exhumada das brumas do esquecemento. E vostedes, claro, están moi cómodos deixando ano esquecemento, porque así o mercado e esas leis de mercado poden facer o que queren con o noso patrimonio histórico, cultural e natural, no fondo, coa nosa historia, coa nosa memoria. O patrimonio permite comprender o que somos, pero non hai que confundirse. Non podemos converter en sinónimos cultura e patrimonio cultural. O patrimonio cultural é unha selección crítica de testemunhas significativas, tanto materiais como inmateriais, culturais e naturais do noso pasado. Unha selección crítica que depende de valoracións sociais, ideolóxicas e intelectuais, que fala da nosa relación desde o presente con o noso pasado. Por iso, ser unha selección, esta non pode ser que a nosa preocupación emendante se dirixise a incorporar en todo momento a participación. Desde a emenda 4, artigo 1, garantir o dereito de acceso á cultura e á participación da cidadanía e das comunidades locais. Vostedes rexeitan iso. Emenda 14, artigo 4, acceso e coñecemento e gozo do patrimonio cultural de Galicia no exterior a través de todos os medios oportunos, incluindo os tecnolóxicos, para coñecer desde aquí o que temos fora e que foi creado pola nosa diáspora. Tamén se negan a iso, é moi complicado. Emenda 17, artigo 5, o dereito da cidadanía ao acceso e á participación na toma de decisións, de baixo arriba, en todos os órganos. Vostedes tamén se negan. Emenda 20, o artigo 6, onde introducimos a obriga por parte da Igrexa Católica de favorecer o acceso e a participación da cidadanía das comunidades locais na toma de decisións. Tampouco vostedes danlle, seguen coa prerrogativa á Igrexa Católica. Recordemos que hai máis de 4.000 igrexas parroquiais en Galicia, máis de 4.000. E quen está sacando do lodo do esquecemento a esas igrexas? É a propia Igrexa Católica? É a Administración Pública? Non, son as comunidades locais que se esforzan para mantelas vivas. E vostedes negan sequera esa participación e negan ese dereito. Emendas 22, 23, 25, artigo 7, de participación académica institucional. Pois aí fixemos un compendio amplo para incorporar
todas as comisións técnicas que son oportunas desde o punto de vista das disciplinas académicas e todos os organismos que se dedican a estudar e a traballar e a fundar no noso patrimonio histórico, cultural e natural en todas as súas dimensións. A emenda 77 do apartado 1 do artigo 36, onde se define o acceso, e nos pedimos unha vez máis a firme vontade por parte do legislador para que a Administración Pública competente estableza as medidas oportunas para permitir dito coñecemento, acceso e gozo, porque vostedes se negan. E para iso vou dicir que unha das emendas que desde logo a nós nos produce máis a noso que non acepten é a emenda 201, onde queremos adicionar unha nova disposición, onde facemos constar e pedimos que no prazo de 2 anos, desde que entre en vigor a presente lei, se proceda a realizar, en cooperación coas entidades representativas da diversidade funcional en Galicia, un mapa dos principais bens de interese cultural e catalogados para que se realicen neles as pertinentes actuacións de localización, sinalética, itinerarios peonís, manexabilidade, información, comprensibilidade, amigabilidade, para que cumpran coas normas de accesibilidade universal e para que ningunha persoa quede excluída do coñecemento e goce do noso patrimonio histórico, cultural e natural. Unha emenda de difícil calado, desde logo para vostedes, que prefiren que parte da cidadanía non poda acceder ao coñecemento do noso patrimonio histórico, cultural e natural. Iso para nós é discriminación. E vostedes seguen amparados na súa maioría para facelo. A emenda 106 ao apartado 3 do artigo 43, que fala de proxectos de intervención, memoria final. Nos aí solicitamos que participen as persoas co coñecemento das disciplinas científicas e profesionais implicadas na investigación, conservación, restauración ou rehabilitación. Vostedes aceptaron só unha. Non entendemos por que vostedes non aceptan ese diálogo de dúas reunións, un diálogo que imos manter aquí para que acepten a participación plena dos profesionais do sector, para que non se vexan agraviados por ese famoso decreto de turismo que os obriga a habilitarse. É un sinsentido absoluto que vostedes non actúen nese sentido. Mas tamén de forma imperiosa, unha lei que ten que ver con o noso patrimonio histórico, cultural e natural, ten que dialogar coa ciencia. Aspecto este, desde logo, que está ausente na Xunta de Galicia, porque vostedes hai que recordar que sodes quen de vencer as diferenzas epistémicas e científicas para converter augas termais en augas termais todas as augas minero-medicinais frías por mero reclamo turístico e mercantil, tal como están facendo vostedes cos bens de interese cultural, sobre os que pende neste proxecto de lei a conversión en bens de interese turístico e mercantil. Esa é a finalidade deste proxecto de lei. De aí está tamén o artigo 38, que nada pode impedir as iniciativas de libre mercado. Pero o libre mercado, fronte ao patrimonio cultural, sempre perde o patrimonio cultural e perde a nosa identidade como povo. Por iso, nós non podemos defender esta absoluta falta de ciencia, de carácter científico, que vostedes demostran no capítulo 1 do título 1. É certo que poden existir diferencias e matices, pero hai moitos aspectos que quedan eivados, que quedan seriamente degradados desde o punto de vista científico, desde o punto de vista da complexidade burocrática. Vostedes fan todo máis complexo burocráticamente, converten aspectos en inseguros jurídicamente e manteñen confusións conceptuais e epistémicas que son graves desde un punto de vista o noso entender académico. Por iso, AGE ofrece un amplo abano de emendas desde a 27 a 38 que intentan darlle unha forma máis acaída aos artigos 8-14 para incorporar unha taxonomía máis científica e académica, ao mesmo tempo que máis garantista, menos complexa desde o punto de vista da burocracia e outros aspectos que xa enunciamos. Por exemplo, a respecto queremos destacar algunhas, é imposible falar de todo, pero no patrimonio arqueolóxico subacuático, emendas 163 a 166 o artigo 102,
onde se define ese patrimonio, e nos introducimos unha definición do que se debe entender por Carta Arqueolóxica Subacuática de Galicia, e onde recollemos as obrigas da Consellería competente a este respecto en cooperación coas universidades públicas galegas para reconstrucción documental, inventario exhaustivo dos naufraxios, realizar a base de datos, accións de sensibilización e recoñecemento no sistema educativo. Vostedes non aceptaron nada, só aceptaron o nome, sí, de Carta Arqueolóxica Subacuática, porque vostedes nin a tiñan. Pero a costa galega é importante desde ese punto de vista do patrimonio arqueolóxico subacuático. E hai que traballalo ben, traballalo científicamente, traballalo desde o punto de vista de sensibilización para que non aconteza o que vostedes fan coa Ponte de Rande, que se cargaron o que lóxicamente figura nos pés, nos piares desa ponte. Por exemplo, poderíamos falar do patrimonio etnoantropolóxico e inmaterial, onde nós, a través da nosa enmenda 34, realizamos, consideramos unha definición moito máis acaída. Vostedes, de feito, aí non definen, quedanse na superficie, como en case todo. E, desde logo, nos entendemos que o patrimonio cultural inmaterial é fundamental, e por iso tamén pedimos, na enmenda 126, o artigo 69, que se introduzan nos diseños e materiais curriculares e que se introduza como formación do profesorado e como título oficial de grau e de máster. Pero por iso está rematando este tempo, que eran 2 minutos, vou saltar, por exemplo, un aspecto que nos consideramos fundamental, que é a importancia da dimensión da natureza na definición do ben cultural. Nos defendémola non só a través do cambio de título do proxecto de lei en a mellora das definicións da taxonomía, senón tamén coas enmendas 113 e 114 o artigo 59, onde se fala de instrumentos específicos de protección das paisaxes culturais e territorios históricos. E solicitamos que se teña en conta o Convenio Europeo da Paisaxe do ano 2000. É fundamental e introducimos a necesidade de que na protección das paisaxes culturais se salvagarden as prácticas socioculturais propias do espazo como patrimonio antropolóxico e inmaterial, formas de cultivo, edificación tradicional, agricultura sostible, atendendo, por suposto, a dialéctica entre a sociedade dese entorno e a paisaxe. Vostedes, repito, preséntanos un texto eivado, un texto que é menos garantista incluso que o anterior, un texto, un proxecto de lei, o anterior, 8/1995, co que non dialogan críticamente. E así temos a situación de patrimonio. Non podemos dicir que a situación actual do patrimonio estea ben. Ese inventario, aquí o discutimos no último plenario, o inventario, o catálogo de bens de interese cultural, é un catálogo secuestrado, é un catálogo silenciado, porque así se permitiu que o 30% dos bens que figuran nel fosen democados, fosen arrasados, e que permanezan para sempre no silencio da destrucción. E nos, coas nosas enmendas, coa nosa negativa a este texto resultante, o que queremos dicir é que queremos salvar o noso patrimonio histórico, cultural e natural das intencións depredadoras do Partido Popular. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario.